Boas a todos e a todas. Hoxe vamos a ver un conxunto de iconos que nos serven para modificar o formato da fonte de Word. O primeiro de todo que temos que saber é que este conxunto de iconos só funciona se temos un texto seleccionado. O primeiro de todo que podemos facer é cambiar o tipo de letra, a tipografía de letra. Vedes que tedes un montón de tipografías de letras ordeadas por orde alfabético. Vamos a coller, por exemplo, Arial Narrow. Ao lado podemos modificar o tamaño da letra, ben seleccionando un dos que aparecen aquí predeterminados ou ben metendo un de maneira manual co teclado. Debaixo podemos poñer o texto en negriña, en cursiva e en subliñado. Se vamos ao desplegable da dereita de subliñado, podemos escoller o tipo de subliñado, doble, máis grosso, punteado, e escoller a cor. Ao lado temos un botón que é tachado, que o que fai é que pasa unha liña por enriba do texto como se este estivera tachado. Na parte dereita temos dous iconos que se chaman subíndice e superíndice e serven para escribir unha letra moi pequena debaixo do texto no caso de subíndice e enriba do texto no caso de superíndice. Despois temos un icono para aumentar o tamaño da letra, vale, punto a punto, e outro para disminuir. Debaixo temos o icono, vale, este de aquí, para introducir efectos de texto e tipografía. Tedes un montón, vale? Podemos cambiar a contorna, poñer sombreado, poñer reflexo, como se estuviera iluminado. Despois temos ao lado color resaltado do texto, que é como, vedes que non tiña seleccionado o texto, aí, que é como se pasáramos un subliñador por enriba do texto. E podemos cambiarlle a cor. Despois, ao lado, podemos modificar a cor da letra. Por exemplo, gris. Podemos coller un destos colores ou, se lle damos a máis, podemos personalizar a cor, vale? Coa paleta de cores, axustando ou ben introducindo a cor, vale? Segundo os números, segundo a numeración da cor. Na parte de arriba temos un botón que desplega unha xanela onde podemos poñer as mayúsculas tipo oración, o que significa que nos vai a poñer en mayúscula a primeira letra de cada parágrafo, despois dun punto seguido, despois dun punto de aparte, todo en minúscula, todo en mayúscula, poñer en mayúscula cada palabra que nos vai a poñer en mayúscula a primeira letra de cada palabra e alternar mayúsculas e minúsculas. Por último, no botón dereito de todo temos un botón que se chama borrar formato. Se lle damos aquí, o que fai é borrarnos todos os axustes que fixemos en relación coa fonte de Word, co formato fonte. A dereita de todo, abaixo, veredes que temos unha flecha que nos abre un desplegable e podemos acceder a ela ou ben premendo neste botón ou ben co atallo de teclado Control M. Si pinchamos na flecha, nos aparece o desplegable donde temos unha configuración avanzada. Aquí podemos, por exemplo, modificar o espaciado que hai entre os caracteres. Un caracter é unha letra, un signo de puntuación, un espacio. Pois ese espacio que hai entre cada un dos caracteres o podemos modificar. O podemos poñer normal, expandido, comprimido e, ademais, podemos establecer todos estos cambios como predeterminados, o que significa que cando eu pecho e dou a aceptar e pecho Word, estos cambios van a quedar para os seguintes documentos.